Do nome da cidade da Coruña coñecemos tres denominacións, tres topónimos históricos. O máis antigo, que era Brigantium ou Brigantia, que é o que aparece nas fontes clásicas, é unha palabra de orixe céltica que contén ese elemento brig ou briga que ven significando ten o mesmo significado de castro, máis ou menos. A construción do faro, xa en tempos dos romanos, a Torre de Hércules, acabou provocando unha alteración tan significativa na paisaxe que deu lugar a unha nova denominación que é o nome de Faro, e con ese nome foi coñecida durante séculos ata a primeira década do século XIII, en que o rei Afonso VIII chamado noveno, con motivo da concesión dunha carta foral ou carta municipal aos habitantes da vila, daquela era unha vila, mudoulle o nome. Non é unha práctica excepcional esta de cambiarlle o nome a unha localidade con motivo da concesión da carta foral. O mesmo rei cambioulle o nome a outras localidades galegas como A Guarda, Baiona, Monforte, Salvaterra, Viana. Son denominacións impostas por este rei a finais do século XII ou inicios do século XIII. O nome da Coruña, polo tanto, é un topónimo con data de nacemento coñecida, pois é un topónimo que naceu no ano 1208. De onde tomou o rei esta nova denominación que lle impuxo a localidade previamente chamada Faro? Pois houve un tempo que se pensaba que podía ser un topónimo tradicional que se existía previamente na toponimia da zona, pero iso contradice coa práctica habitual destes cambios de nome que se producen con motivo da concesión dunha carta foral. Os reis impoñen un novo nome por razóns culturais, no caso concreto de Afonso IX, os nomes que escolleu moitos son nomes tomados da cultura francesa, como o caso de Salvaterra, Monforte e outros dos que mencionei, ou ben son novos nomes vinculados coa tradición xacobea e a promoción das peregrinacións a Santiago. O propio rei Don Afonso, igual que o seu pai Fernando II, foron entusiastas promotores dos camiños de peregrinación, e tanto o pai como o propio Afonso IX están enterrados no Panteón Real de Santiago, que é indicio tamén do seu compromiso co fenómeno xacobeo. De onde tomou, dicíamos, o nome de Crunia, que lle impón, porque aparece con esa forma en latín, Crunia, ou xa en romance Cruña, tanto en castelán como en galego. De onde tomou o rei este nome? Pois dunha fonte literaria, dun dos libros que forman o Códice Calistino, o libro chamado Historia Turpini, que conta a versión carolinxia das lendas relativas á invención do sepulcro. Segundo as cales, o apóstolo Santiago se lle aparece a Carlomagno en soños para revelarlle onde está o seu sepulcro, e a partir de aí, pois, Carlomagno sae con un exército, segundo di o texto, a liberar de infiéis o camiño que conduce ata Compostela. Segundo esas mesmas lendas, menciónanse unha serie de cidades que Carlomagno foi conquistando, e entre elas unha chamada Crunia, que naquel momento, no século XII, era unha localidade descoñecida, non tiña correspondencia con ningunha poboación existente realmente. Pois dese nome literario tomou o rei o novo nome da Cruña e impúxollo a localidade chamada previamente Faro. E, polo tanto, un nome de connotacións xacobeas, é dicir, relacionado coas peregrinacións a Santiago, pero tamén de connotacións carolinxias, é dicir, europeístas. É dicir, un nome axeitado para impoñerllo a unha localidade destinada a ser o principal porto de entrada dos peregrinos que chegaban por mar desde a Europa Atlántica.